temos aquí a Marcial, bueno, gracias al Balea, pero que claro, que estou aquí que teño a Marcial así tumbado, non me podo concentrar en nada máis. Pero esta postura, ademais, Estaba me acordando eu do día que fixemos o programa, o Quen anda aí, eu toda a tarde en pixama na cama. Pois hoxe non foi un programa para min super cómodo. Sí, teño que recoñecelo. Bueno, na cama temos que estar para descansar Julio Feijóo. Juan Feijóo. Temos que estar na cama para dormir, pero para descansar sobre todo, porque a cama imos todos os días ou todas as noites. Pero o mellor descansar non o conseguimos sempre. A cama é o único que non podemos evitar. Podemos aguantar sin comer, sin dormir, pero sin dormir non aguanta nadie. Sí, pero ás veces dormimos, pero non descansamos. Correcto, é que o secreto está en ir a cama a descansar, non a dormir. E cal é a clave? O colchón, o primeiro a almofada... É o conxunto de, primeiro, bons hábitos. O que temos que ter son bons hábitos para ir a cama. Un horario regular, evitar cenas copiosas antes de irnos a cama, o alcohol, as pantallas hoxe en día é fundamental, hai xente que dorme co teléfono ao lado da orella. Sí, iso é malísimo, non? Nós temos que generar durante a noite, necesitamos oscuridade para generar melatonina, que é o que nos axuda a descansar ben. Se non a generamos porque estamos vendo unha pantalla que é igual que se estuéramos mirando o sol, o noso cerebro dice, isto é de día, non teño que dormir. E o noso cerebro temos que dicir, é de noite, vamos a descansar. E todo iso, se acompañamos dun bo colchón, unha boa almohada e unha boa base, temos garantizado un descanso top. Juan, pero claro, por exemplo, no verán vai máis calor. Moito máis calor. E ás veces pasamos moita calor na cama e non sabemos o que facer. É moi fácil. Sempre hai que preguntar a un especialista. Como a ti, por exemplo. Bueno, eso é moito dicir. Vamos a ver se cumplimos as expectativas ou non. Especialista sí que levas toda a vida vendendo colchón. Eu toquei este colchón e está fresquiño. Noa, que abrazas esta almofada, igual que abrazas a túa parella, e contame que che diz. Ronca esta almofada. Xa sabemos que a túa parella sí. Igual cambio. Xa sabemos que a túa parella sí. Vai estar contenta. Ai, pobriño. Ten outras cosas moi boas. É fresquiña. Hai materiales que están pensados e creados para darnos frescor. Claro, pero eu dicía ya antes aí si se tiña un colchón de verán e un colchón de inverno. Sí. Hai quen di que sí, que temos que ter colchón de verán e de inverno. Ti que pensas? Eu penso que temos unha solución moito mellor que ter un colchón que faga unha parte dobrado, damos a volta, temos colchón para o inverno. Este colchón ten unha tecnología que é un hilo frío con un visco frío que nos manteñe no brao espectacularmente na temperatura, pois tamén moito frío non nos deixa dormir. Temos que estar frescos, pero se tuviéramos frío realmente non dormiríamos. E pola outra cara, se déramos a volta, temos algodón, hilo de bambú e materiales que o único que fan é reteñer o calor. Non somos os que generamos calor. Gústame ese colchón. Este colchón donde estás. E eu sei o que está pensando sobre a miña pregunta. Que sabes que é o que vou preguntar? Conócela demasiado ben, Estou me preocupando. No, pero la coñezo a mí. Un colchón que se lle damos la volta, vale, para verán e inverno ten que... sí, xa sei o que vai preguntar. Mira, isto vouche explicar unha cousa que te vai sorprender máis. Estamos falando dun colchón que ten molas independientes. Eu, cando fago presión neste colchón, neste muelle, este non se entera. Por lo tanto, vou dormir en parella sin molestar a miña parella. E punto 1. Punto 2. Un colchón que nos sirve para a cara de brao de inverno, que nos fai facer unha cousa que a xente non fai, e aproveito aquí para que fagades. Darlle la volta. Giramos e volteamos o colchón. Importante que o colchón teñámolo cara de brao, girámoslo ao mes e medio, e ven o inverno, dámoslle a volta. Mes e medio? Como? Cada mes e medio? Sí. É que a min me pasa, eu merquei un colchón aí non moito. Non sei dicirte... Cada mes e medio que? Non, de que era, porque non o sei. Que decides, cada mes e medio que? Darlle a volta. Darlle a volta ao colchón. Salvo que sea un mal colchón. Mira, esta cara non é unha cara colchada. Entón, se que durma toda a vida aquí, non hai ningún problema. Pero esta cara, que é super rica en materiales, vanse a pelmazar, porque cando dormimos, mira, el non se moveu, Marcial non se moveu da súa postura na cama, o resto da cama non traballa. Claro. Para evitar a huella, o que temos que facer é girar o colchón, para que traballe todo o colchón. Estamos descansando nós moito mellor e o colchón está alargando a súa vida útil. É que a mí o que me pasa é que nun lado está un pouco máis abombado e no outro non. Pero non é moi bello. Pode haber dous motivos, que non teña suficiente calidad, que non este na base adecuada, que moitas veces pasa, mercamos o colchón, o vendedor olvídasenos de preguntar que tipo de base temos, ou que este deteriorado colchón, que tamén pode ser. Como se sabe? Se tú tiramos este colchón ao chao, e sigue, cando dormindo, sigue facendo huella, é que está mal o colchón. Se non fai huella, é que o problema da base.
E agora se che pregunto que colchón nos recomendas, porque hai de tantos tipos, vasme decir como bo galego. Depende, non? Evidentemente que sí, porque como bo galego que son, e presumo delo, porque os galegos poden presumir de ser galegos, porque somos envidia de... Eu cando vou por o mundo dime que sorte de... Es que los gallegos somos los hostia. No, pero, por exemplo, colchón de látex. Mira, é unha maravilla. Mira, no hai el vino, non é igual para todo el mundo, non nos sienta igual a todo el mundo. Entonces, hai un vino para cada persona e para cada ocasión. Hai que ten que ver o viño co colchón. De que hai moitos, e cada un gustanos un. Hai moitas denominacións de origen, e non todos bebemos o mismo, ainda que a mellor bebamos todos tinto. Pero para que salgamos de dudas e que nadie se asuste, un colchón de última tecnología como este, molle en sacao, cara de frío a brao, non vas a gastar nunha cama dun 50 por 90, que é o mínimo de cama que deberíamos comprar para dormir en parella, 700 euros, que me contas? Cantos che mando? Iso é moi pouco. Moi pouco porque ten un segredo. Marcas como nós, que somos pequenas, que temos unha produción grande, pode sacar uns costes moi reducidos. Despois hai unha cousa, a capacidade de comprar estes materiales influye no precio final que vamos a ter. Logo vasme decir o prezo, porque estás dando voltas e voltas, pero ao final decirme que me vas cobrar polo colchón, sabe Deus. Marcial, un colchón como este, primicia mundial... Primicia, Estámoslo presentando hoxe aquí. Ah, sí? Esta é unha versión mellorada de un modelo que sempre tuvemos colección de colchón con cara de brao e de inverno, e non pasa dun 50 ou 90, que é a medida mínima que debíamos comprar, dos 700 euros. Posto na túa casa. A medida mínima que debíamos comprar... Para dormir en parella. Un 50 de antes. Para dormir en parella. Para dormir en parella. Aí estamos. Aí xa me teño que pôr de pé. Vale. Aí xa me teño que pôr de pé, porque agora estáse falando moito de dormir en camas separadas. Eu teño en redes sociales un vídeo que vai en 13 millóns de visitas onde tocamos esa polémica que non é ninguna polémica. É tan sencillo, tan natural, decía a xente que como vas dormir sin a túa parella. Cando ter 20 anos, pegas a túa parella e non te despegas, eu dormía nunha cama dun 5 e sobraba a cama. Agora xa estás despegado. Ahora teño unha cama dun 60 por 2 metros para cando quero xuntarme xúntome, e cando non, non. Entonces, o que se está facendo moito son dúas camas de 90, xa vamos unha cama dun 80, unida polo medio. Unida con cremallera e cunha grapa, para cando quero podo separala, date de conta que pode ter unha ciática. Hai xente que ao mellor ronca, levantas ao baño, ten un horario de traballo distinto. Que fai eso? Que molestemos o menos posible a nosa parella. Eu teño unha de 2 metros. Pareceme excesiva. Para unha moza como a ti pareceme excesiva. 2 por 2, é que eu sou grande. Sí, pero entre un 60 e un 80 eu recomendo a xente que teña espacio na casa porque tampouco é un problema de precio. Como se foi facendo máis popular a medida, cada vez van baixando os precios. Entón, podes ter un colchón de medida óptima a un precio moi razonable. A min o que me gusta é a idea esa que acabas de dar da cremalleira no medio. Chega o enfado, abre cremalleira e aí... Que te queres ir a outra habitación, colles o teu colchón, marchas para a habitación e listo. Pero hai que xuntarse... Quen anda aí? Pero non paramos de recibir visitas. Quen anda aí? Anda, mira, o que faltaba. Ostras, estou mal, Mal, xa o sabíamos. É que, pero sabes mal de que... que? Non, sabes que pasa? Do bailamos. Do bailamos celebrity, tanto bailar. E unhas contraturas, Juan, que... Pero que, escoita, con esa musculatura que tes... Bueno, xa, eso sí, é certo, é normal. Esa musculatura, sí. Ou comprou un polo que é menos talla e a tua talla non... O polo é a miña talla. Eu o que quero é un colchón gorbós. Eu quero un colchón... Que choxuro, que estou como un animal. Eu xa vou falar como un experto. Eu aprendo moito de Juan e xa te vou dicir eu... A ver. Como dormes ti? Cal é a túa postura? A ver, a min gustame dormir de lado, coas pernas un pouco recollidas e posición un pouco fetal. Esa é a postura que máis se utiliza a hora de dormir. Pro lado dereito ou pro esquerdo? Sabes que me pasa a min? Que eu meto o brazo por debaixo da almofada. Tú eres de libro, de libro. Pero fai no ben ou fai no mal? Está facendo mal. E é moi fácil de entendelo. Eu teño que buscar unha almofada... Sí que me decir ben. Faime un favor. Túmbame. Túmbate, por favor. O sea, que viñen hoxe por dormir en canto neste programa. Para descansar como un señor, e non merecer menos. A ver, mirad unha cousa. Vale. Este home, mirade como está o ombro descuadrado. Está, fatal. Primeiro, a base que temos aquí ahora mismo non é adecuada para este colchón, fúndese un pouco de máis. Ahora é cómodo. É moi cómodo. Faltalle un pouco aquí de altura, Faltalle altura para todo este ombro. Eu necesito altura, Aí, dame altura. Aí tes. Pero a posición, Juan, sería esa, non? Esta sería, pero faltaría un Pero cara ao lado esquerdo. un detalle moi importante que é este. Aí. Ahora sí, top. O sea que, Atención. por unha banda é moi importante a almofada, que ainda non falamos polo miúdo, ten que ser... Altura que nos cubra o ombro para estar recto e equilibrado. Eu xa estou,
axustar a cadeira, porque se non tuvera aquí a rodilla, o que tendemos a facer esta perna para diante. Sí. E podes tocar, non? Sí, e despois dói o glúteo. Pero isto é maravilloso. Porque Despois está dá na cacha. o piramidal despois está Correcto. cargando. Sí. Mientras que se o temos así, alineamos a cadera e a rodilla. E logo non me pode regalar isto. Home, non, como che vou dar? Despois botamos un baile. Sí, sí, claro, Entón, a almofada así en liña con A brillo. altura, que nos recolle a altura do ombro. E que tipo de almofada é a mellor? Xo que dei aquí. Volvemos ao mismo. Que tipo de ombro temos que cubrir? Nos temos desde unha microfibra, que estamos falando así, que é un tacto pluma, que é como se tuveras un puñado de plumas na mão, almofadas que son un ladrillo así de tocho. Porque, claro, hai xente con musculatura que necesita cubrir esa altura. E Eu son de almofada grande. Eu tamén, Tampouco teño moita musculatura. grande ou alta? Alta, o sea, alta, sí. Altura. Me gustame... Pero se tes altura, o que estás facendo é descuadrando a espalda. E o que pasa acabas que eu tendo durmo máis boca boca arriba. E non por nada aquí na... Non. No. Iso é malo para as costas. Pensade que os glúteos temos que metelos en algún lado. Sí, Se o sí. colchón non fai ben o seu traballo, sí, sí. aí que queda un... claro, queda aquí como... Estamos en tensión toda a noite. E a almofada que me parece Pois ás veces importantísima. dóeme, claro. Claro que sí. Pareceme un elemento moi importante para descansar. A almofada cada canto tempo hai que cambiala. As fundas, que é mellor cambiar as fundas, Sí, estás as ben, almofadas. Estou encantado. ¿no? Temos que cambiar, mirade. Eu recomendo a todo o mundo ter polo menos 2 almohadas. Brao, inverno. Esta almohada é unha almohada fresca, Sí. que ten unha particularidade que estes cuadradiños que ten por aquí fan que o sudor se expanda moi rápido, entón estamos sempre frescos toda a noite. E outra para o inverno, que sea máis agarimosa, que guarde máis o calor. A almohada non genera calor, pero non si. Dura ou blanda, depende, outra vez. Claro, se vai que dormir depende? boca arriba, eu buscaría unha almohada máis blandiña. Se vou dormir de lado como él, necesito unha almohada, esta almohada para él non vale. Porque que é mellor dormir boca arriba, boca abaixo ou de lado? É que eso Máis recomendable é de lado. De lado máis recomendable que boca Eso é unha arriba. cousa que che quero preguntar. Dime. Eu cando non dou dormido, Sí. cando paso mal dormindo, Unha pregunta, por que non podes dormir? Esa pregunta hai que facer a pregunta ao revés. Por que non podes porque dormir? eu quita moita actividade, Juan. Para, eu normalmente durmo ben, pero imagina que volvo de un programa ou tal, Sí. e volves de madrugada, volves pasado de revolucións. Que en di dun programa di de sair Ou de sair de festa. Aquí estás falando unha cousa moi importante. Vivo revolucionado, non podemos... Volves, volves Revolucionado. coa adrenalina a tope e tal, non sei Sí. que. E moitas veces o que fago é intentar poñerme boca abaixo, boca arriba, pero boca abaixo acaba me doendo. Perdón, os o que cadelos. terías que facer é non ir á cama. Sí, Seguir de marcha. temos que... Tú non podes vir con un coche a montar revolucións e paralo de golpe. Tens razón. Escoita, o que Hai que temos que facer é reducindo tranquilizarnos. Por exemplo, unha ducha templada. Eso é maravilloso. Templada. Un pouquiño de lectura, eso agótanos. Eso vais a ter revolución de golpe. Antes de ir á cama, mollas un pouquiño os... Aquí. O pulso. Sí. Vais a echar un par de grados a temperatura e a Agua fría. sensación. Sí. Hai quen toma un vaso de leite cando ven así. Tamén antes de ir é un para a hábito. cama. Sí? Si tú tes o hábito de tomar un vaso de leite, o teu cerebro está dando a orden de que vamos a dormir. Que estamos preparados e nos vamos a dormir. Entonces, cuando veña revolucionado, para. Temos unha Mira. consulta para o noso experto ou non? Sí que temos, non? Con quen falamos? Boa tarde. Celso. Hola, boa tarde, boa tarde. Dende onde chamas, Celso? De Nigrán. Ai, que boa terra. Sí. Esto. Can de Brito Nigrán. Sí. Ben sei por que o di. Cal é a túa pregunta para Juan? A mi pregunta sería, eu traballo de noite, non? Xa somos dous. Hola, sí. É que se corta un pouco, Como? non? Parece. Sí. Cortas un pouco. Contanos. Sí, a miña pregunta sería, ou será, que eu traballo de noite. Levo xa los 3 anos de noite. Traballo de día sobre 18, 20 anos, tamén a noite. E ahora para dormir polas noites, despois de 3 anos, cóstame un pouquiño emprender o sono. Home, Quixera saber, a ver, que Espera que a resposta xa non xa da Juan, doucha eu. Se Aí te gusta un estamos. pouquinho bueno, sí, ou moito dime. dormir pola noite, pon a Radio Galega. Home, como pensando en ti? Pois é moito máis relaxante escoitar a radio que calquer tipo de pantalla dentro da habitación. De feito, hai moita xente que se desperta ca radio. Pos un tono baixo para que te desperte e é máis relaxante porque te fai concentrar e vai te relajando. En cambio, as pantallas actívanos. Entón, en vez de frenarnos, aceléranos. Entón, a Celso o que ten que facer é manter o hábito de ir á mesma hora.
e dicirlle órdenes claras ao cerebro de que se vai dormir, que é un vaso de leite, que é lectura, que é unha ducha, pero que o faga sempre igual, o cerebro edúcase e cando sabe que ten que ir dormir, dorme. Tomaches nota, Celso? Moi ben, pois moitas gracias. Gracias, Celso. Veña, máis adiante, cando Moitas poñas en gracias. práctica o que te acaba de dicir Juan, chámasnos e disnos se dormes ben, cousa que agardamos ou non. Sí. Vale, boa tarde. Moitas gracias, veña, boa tarde. Gracias. Grazas, Celso. Ata logo. Ti non durmas que bueno. hai moita tarde por diante. Oye, Oye, está o no, hombre descuadrado. Está descadrado, Mau de es santo, que- Mau de santo, este colchón, Que, pues Escolta. estás descadrado, acaba de Yo decir. sei que Sí, estou descargado. porque- Temos un remedio para ti Que- para que non durmas, non te ¿Cómo ten que preocupes. poñer este brazo? Porque no... Mira, este brazo está nos indicando de que lle falta Temos que altura. marchar. Sí, que temos que...